Así sonan a charanga, así sona a comparsa, así sona o carnaval, así sonan os conformistas de Conxo. Que alegría tan grande recibir hoxe en Onda Cero a don Kiko Fernández Otero. Don Kiko, moi bons días. Buenos días, don Ramón y servicios técnicos de Onda Cero. ¿Cómo está usted? ¿Qué tal? Pues encantado de No saludarle. faltamos, no fallas un día al carnaval de Compostelano. No, ni tú tampoco. Bueno, así, Bueno. con No, debilidad, no hay alegría, pero bueno, vamos a luchar. hay que luchar, Como acabo de decir ahora con esta gran cocinera, ¿Verdad que sí? Una gran cocinera. Increíble, y Lucía lucha Frey. por lo bueno. Ahí está. Don Jesús Sordo, querido amigo, muy buenos días. Buenos días. Bueno, qué alegría tan grande recibirlos aquí en Onda Cero. Aquí estamos. La sonrisa. Antes Lucía nos traía el sol y ustedes nos traen la Pero sonrisa, la alegría. Lucía se lo merece porque ¿Verdad Lucía que es una sí? gran trabajadora, son muchas horas de cocina y es una profesión esclava. Y bueno, por su esclavitud tiene su reconocimiento. Enhorabuena. Que no teña, que vaya pronto a buscar unha botella. Bueno, así sonan os conformistas de Conxo. Kiko, un ano máis, saindo ás rúas de Santiago, non? Pues vamos con este ano, 37 anos, que pronto se dicen, 37 7 anos. anos. Non é dicir 37 anos o día de carnaval, 37 salida do Meco o sábado. Antes salía un viernes, pero bueno, foi variando. 37 anos, un domingo para o barrio e para a cidade de Santiago, pos turistas. Aunque este domingo foi un poquito débil porque choveu moito. Choveu moito e eso desluce moito, non? Pero aí estuvemos nós tocando o tranganillo. Oye, esta tarde vai chover un pouquiño así en plan... Miudiño, como se di. Día canción, miudiño. Pero se pode seguir ben, non? Sí. Ainda que chova miudiño, mira, xa nos trae Jesús aí un paraguas... No, porque temos un estribillo e unha partitura da canción nova deste ano que vai coa chuvia. A ver, por exemplo, xa empezamos. Se empezamos así, mira. A ver, que di? Se chove, deixa chover, sorballa deixa orballar, ainda que choiva e vente, o antroido hace facer. Deixa chover. Bueno, así continuamos. É unha canción nova, todos os anos ensaiamos partituras. Porque aquí temos as coplas dos conformistas de Conxo deste ano, Estas son as chirigotas, as chirigotas. sátiras e digamos o bonito do carnaval, non? Porque o carnaval disfrútase disfrazado cada un, pero queda con humor resaltar o que pasou no mundo este verano. Mira, sobre todo os políticos, pois que darlle algunha verdad que lles guste, así mecencando. A ver, contanos algún, porque falades de Goretti San Martín, de Borja Verea, incluso do novo párroco de Conxo... Sí, tenemos varios. A ver, por Sí, exemplo, eu vou ir máis fuerte. Dalle. Eu vou falar do Tran, do americano. A ver, o americano, Sí, o americano, que sí. di? Bueno, a Tran, riñas gracias, non? E todo o mundo, en general, lo que llevan la contraria lo van a pasar moi mal. Más impuestos. Unha de Goretti e unha de Borja, va. A ver. A de Goretti, A bueno, ver. pues, Goretti San Martín e María Rozas tedes que estudiar o tema en profundidade, pois ocultar dos barrios está pasando fatal. Porque non hai ruxe. Non hai ruxe, Non hai non. ruxe. O ruxe Aí. do entroido. Pero no bolsillo. A ver, Kiko, dalle algún, a ver. Unha que Los vexas. centros sociales de nuestra ciudad pasan por muchos problemas que les tienen que solucionar. Goretti, San Martín e María Rozas, tedes que estudiar o tema en profundidade, pois a cultura dos barrios o está pasando moi mal, o fatal. Foi un avance moi grande os centros socioculturais para a xente maior e tamén a menor edad, pero os traballadores ao sonar halles que pagar. Isto vai sonar esta tarde polas rúas de Santiago, non? Sí. E o paraguas non vai fallar, Non, Se chove, Hoxe vai- deixa chover. Hoxe vai facer... Se chove que Sorballa chova. deixa orballar. Isto é
Oye, O escudo este ano. canta xente forma parte dos conformistas de Conxo, máis ou menos, Normalmente é tradicional, non? A nosotros vamos a ver, tradicional é casi sempre o mismo grupo, sobre 25 persoas. Sí. Puderon ser 35, 30, pero vai sendo menor, vai facéndose, crece, marcha. Outras persoas pois son maiores e xa desisten de vir no carnaval, pero o humor, o que é o emblemático está aí. Ensayamos durante 2 meses, digamos, Tres. 3 meses. Sí, xa empezamos en diciembre. Xa empezades en diciembre, xa ensayar. Xa nos reunimos en setiembre para os traxes, para a programación. Antes de fin de ano xa estades aí traballando. Sí. Bueno, no, máis todavía, porque efectivamente, a parte da directiva, pois empezamos xa en agosto a ver que traxe levamos, que complementos podemos levar, entón vas traballando, ainda agora te falta algo. Permitídeme un momento que escoitamos as novas da unha e enseguida seguimos uns minutiños máis. Sigue sonriendo y acude a Vitaldent en la calle Santiago de Chile 46 o pide tu primera consulta gratuita en el 981 55 35 72. Es la 1:00 mediodía en Canarias. Una y 6 minutos en este especial martes de Entroido en Santiago, en la comarca de Santiago, en Barbanza. Prácticamente non hai recuncho en toda Galicia que hoy martes no celebremos el Entroido, con especial protagonismo para Santiago, que a propósito es festivo. Estamos aquí con Kiko Fernández Otero y con Jesús Sordo, que por cierto, desde enseguida tamén vamos a saludar a Ruliña de Laraño, as armatroulas de Laraño, que tamén forman parte de la banda sonora del Entroido compostelano. Kiko, Jesús, el hecho de que sea hoy festivo como que anima un poco más, ¿no? El Entroido, ¿cómo lo estáis viendo? El hecho de que hoy martes sea festivo con respecto a outros Ahora anos. cando viñamos, notei que esta chuvia fai que a xente non teña humor, non teña coraje. Dicía, é unha pena porque o carnaval é unha troula, fainos vivir, fainos ser alegres, fainos... Esta mañá pasando por Santiago, antes de vir aquí, vimos un Santiago triste. O mellor é pola política tamén. Pode ser, porque Non só, como dicía Freitas, ela trae as estrellas, pero despois alrededor non lle portan moitas estrellas. Lucía nos trae o sol, nos trae as estrellas. Carai, Lucía non pode facer todo. Aí Temos que está. poner tamén nos un poquinho Os de políticos teñen que poñer o granito tamén. Hola, Carmen. Pois, efectivamente, viñamos, Hola, buenas, Carmen. ¿De Onda Cero le llamo? que non había nadie por la calle, a xente o que hai, Lo oigo entrecortado. efectivamente, A ver, le vuelvo a llamar. pouco facer as súas labores tranquilos, para a comida de martes de carnaval e prepararse para o Entroido. Os que se disfrazamos, os que salimos no magnífico desfile que fai Santiago. E digo magnífico porque efectivamente... Hola, Carmen. Ahora le oigo mejor. Le paso en directo, ¿vale? Si andar en... Gracias. Verdad, vos premios, boa organización. É o que digo eu, non sei se estou equivocado, é que o desfile do Entroido, como o ano pasado, como este podía, é o que máis atrae a xente de todas partes das comarcas e de Santiago. Salen á calle, é un disloque da xente que hai. Nenos, nenas, maiores, menores, ancianos, todo o mundo. Quere dicir que se está bo tempo. Eu espero que esta agua que dice ou que decides o miudillo, como é eso? Eche a andar miudillo, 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 viro carnaval de Santiago que fai frío. Estamos cos conformistas de Conxo, nos vamos hasta Laraño. Carmen, moi bons días. Como estás? Bueno, dende Laraño, como estades a vivir este Entroido?
A mí- Bueno, estamos aquí con Kiko, con Jesús. Hola, Carmen, enhoraboa. Sodes únicos, xunto cos conformistas, os armatrolas e a Rouliña, que disfrutades do carnaval e poñedos en caje. Aunque non estamos nos políticos da Xunta, que van por outros lados, pero nós estamos aquí disfrutando do noso carnaval, con vos, que son os fenómenos. Bueno, que por Claro. certo, non dixemos que son os armatroulas del Araño, Claro. Os armatroulas del Araño. Sí, señor. Pero atende, pero Carmen, mira, que é o que hai que facer para que salgamos na televisión todos os días como salen os de Chincio de Lima, os que salen de todos os lados? No, porque os traxes que vos facedes, tanto uns como outros, son dignos de admiración, dignos de salir informando a xente como se fan, como traballan. ...20 anos. 20 anos. Claro. Pois iso, Carmen, pois iso é o que hai que cambiar os moldes de certas cousas. Eu non me meto con nadie, porque non estamos no carnaval, non me meto con nadie. Pero por Dios, que a televisión, outro día me chamaba un de fora, un amigo, un compañero, e oye, que estou vendo os carnavales, non salimos os de Santiago. Os de Santiago salimos o martes, salimos o martes, pero salimos nos solos. Mira, pero sabes que pasa? Eu estou dándolle voltas á política. É como o Trump. A Trump, todo o mundo fala del, todo o mundo ten medo, salvo Sánchez. Sánchez que lle digo que non quer tal, e dille, mira, Sánchez é o único que pon a andar a Trump, teñe medo. Sí, señora, todo que Carmen. Santiago- Bueno, enhoraboa, xa te saludarei, pero é difícil saludaros un día de carnaval ou o sábado, que non fun capaz de saludarte. Claro, porque, por certo, Carmen, claro, me decías que cumprides 20 anos, non? Bueno, pues xa hai que celebralo, claro, sí. Pero, Carmen, unha pregunta así irónica. Xa te jubilaches? Pois non te jubiles, porque se te jubiles, que coña comparsa? Non te jubiles. Pide... No, pero non te, por favor, pide un poquinho de estándar aí, un poquinho, Carmen. Non te jubiles, que perdemos o humor, perdemos a esencia, Por suposto que sí, que el humor non nos falte. Carmen, dende os armatroulas del Araño, un bico moi grande, feliz cumpleanos, feliz 20 anos de os armatroulas. Biquiño enorme. Vale. Hasta logo. O galo cando cante día, día, día. O galo Cando cante día, imos de baranda, señora María. Date cuenta las mujeres, qué alegría tienen las mujeres. Son las que mandan en el mundo. ¿Quieres o no quieres? Gracias, Carmen. Feliz de Entroido. Me decía Kiko que ten tantos... Gracias, Carmen. Ten 37 anos que todos os anos guardas o traxe. Me decía Jesús, ten que ter un galpón para ter tanto traxe. Unha nave xa. Teño unha bardilla. Sí. E ali vanse guardando. Antes se vivían en bolsas, depois xa se fixeron traxes selectos, teñen con percheros, pero moitos son 37, pronto se dice, 37 traxes. 37 años. E a veces hai alguno que lo sacas para outras cosas, pero ao final hai que organizar o armario. Pero bien, trajes preciosos, trajes preciosos. Madre mía. O veneciano era precioso. O veneciano. O veneciano é moi bonito. Todos. Eu lembro o veneciano, vinte en fotografía, bueno, te vin en vivo en directo, pero non fai moito que che vin. Cun traxe veneciano precioso, Sí, en sí. algunha fotografía. Temos máis invitados, porque hoxe temos un programa especial de Entroido. Temos a Fina, da Ruliña. A Ruliña, veña, Rula. Fina! Sí, Bos días, A ver, Fina, bos días.
Como Bos estás? días. Como estás, Fina? Moi ben. Estamos- Nerviosa para empezar os carnavales. Bueno, xa empeza o desfile, hai que concentrarse sobre as 4:30, non? Ali na Avenida de Ferrol. Sí, nós iremos un pouquiño máis antes, ás 4, porque temos un carrito que levamos música, entonces temos que preparalo, montalo, entonces temos que ir un pouquiño antes. Bueno, como Pero vai? despois o desfile está para salir ás 5:30. 5:30. Oye, cantos anos leva a Ruliña del Araño? Pois mira, eu vou dicir que eu levo 36 anos na Ruliña, pero xa existía a Ruliña. Madre mía, Xa existía. 36. Sí, Xa, sí, xa sí. estaban outros. Xa estaban outros antes que a ti, eh? Sí. Bueno, porque... Leva moitos anos, así digo, eu hai xente que hai fotos no colegio de Laraño, no local social, hai fotos de xente que eu xa non conocía. Bueno, Non conocí. a verdade é que... Xa te digo, leva esta comparsa de levar máis de 40 anos, Madre mía, porque hai tanta xente que fai tantas cousas preciosas por Santiago, verdad? Que hai que poñelo en E valor. pois este ano mira as nosas, que as nosas van ir moi bonitas. Bueno, Aí está o tema. Leva moito traballo, Kiko sabe, o que nós o martes de carnaval sempre estrenamos un traxe novo. Sí, señora. Mira, eu falaba fai un momento, a mellor a xente a mesmo toma en contra. Eu digo que hai, que dice Ramón agora, o director do programa, de que cantas cosas se fan en Santiago e que non se conoce. Cantas cosas, efectivamente. O que o están falando do Antroido e salen sempre unhas zonas que as apoia a Xunta con, bueno, apoios, con publicidade, Bueno, nós con servicios, sale todo de nós. pero Nós facemos todo, nós non temos axudas. claro, por aí está o problema, non facer axuda, está guardado ca tradición. Aquí en Santiago normalmente non había tradición do carnaval. Os de Santiago e as alrededores íbamos á Estrada, íbamos a Muros, íbamos a Noia a facer o carnaval, a disfrazarnos, a concursos de carnaval. Eu teño varios concursos ganados en Noia. Bueno, pois eso... sí, porque Noia ten arraigo, non? Ten arraigo, claro. De El Entroido. carnaval, Sí, claro. sí, no Pero sé. aquí... Además é moi bonita, porque de noite é moi bonito, porque os traxes van moi iluminados, levan luces, e chama moito a atención. En Noia. Bueno, pues desde aquí, Vale. como temos moitos Noia, ointes en sí. Noia, bueno, pues temos moitos ointes en Noia, así que tamén Nós desde aquí desde que empezamos a ir felicitamos. a Noia, Sí. non fallamos nunca, gustanos moito ir ao desfile de Noia. A ver, que o de Santiago tamén é moi bonito, hai moita comparsa, hai moito tal. Despois hai sitios que che gustan, porque, por exemplo, aquí non é de noite, o de noite tamén faise bonito. Bueno, os de noite Mira, Está tamén. moi bonito tamén. Fina, mira, normalmente o carnaval efectivamente é unha festa que sale de un propio, non? Van aos salóns a bailar, a disfrazarse, a pasalo ben. O que sí está claro é que vemos na publicidade da televisión e da radio e incluso da prensa de que hai uns apoios, parece que fan mellor que os demais. Non, mira, facemos uns carnavales, pero ten en conta que o que estou dicindo, dinos da Coruña, dinos de Ferrol, dinos de todos lados. O sea, hai uns sitios que non temos a gracia que outros teñen, ou parece que Pero teñen. é que hai moita gracia en A Santiago, ver, non? Santiago colle moita comparsa. Sí, claro, Hai sí, moita sí. comparsa. Hai comparsa de barrios, hai comparsas que veñen de fora. Sí, pero hai moito Tamén entroido é moi bonito o desfile. Pero eu que vexo que hai moito arte nas parroquias, nos barrios de Santiago, É a verdad? tradición, é a Sí, tradición. sí, hai moita tradición. Pero, vamos a ver, en É a Santiago... tradición, cada ano facer un que se salga máis bonito que o do ano anterior. Claro, Mira, hombre. Entonces- mira Ramón, xa o dicía Rosalía Castro, me marcho del triste Santiago e me voy para Alegre Conxo. Laraño era de Conxo, Laraño Laraño era de era Conxo. de Conxo. Era de Conxo. Depois Depois viñeron... vamos ao banquete de Conxo. Tamén. A nosa comparsa tamén vai ao banquete de Conxo. É loco, Tamén. está unido, chámaselle para dar ideas e aportar ideas Vamos a de ver, tema. zona de Laraño, zona de Conxo son como un pouco as locomotoras que animan a outras partes de Santiago, non? Porque parece que Conxo e Laraño son como esa locomotora, mira, non? hai unha cousa que ves las revolucións estas latinas, las revoluciones que hai, que o dos indios, non os indios que fan así, senón os indios que teñen súa cultura, e queren mantela porque eso non se debe perder. Efectivamente, o Laraño era alegría, eu acordo de ir polo ferrocarril,
iba con miña nai, con meu pai, ca familia, todos xuntos, pois ibas pola biblioteca a chegar a un campo que había ao lado da iglesia bueno, desta zona del Araño. Sí, ali acampabas para... Claro, pasa a vía por debaixo da iglesia. Claro. Bueno, pois daquela xa de pequenos xa transmitían esa ilusión, metes, esa ilusión. Quere dicir que os barrios teñen alegría, teñen cultura, e de feito os grandes grupos musicales introducen as súas historias falando ca xente dos pueblos e cantan as cancións. A ver, cantan unha canción aí. No, os barrios teñen fochancas tamén. Tamén teñen fochancas. Claro, teñen de todo, eso, especialmente fochancas nos últimos tempos. Fina, tens que perdonar, pero outro día chamei e non me colleche o teléfono, era para que falar contigo. Non o escoitei, senón o vera cho collido. Poden falar agora, Era para que salira no periódico. Pero poden falar agora tranquilamente, é unha conversa un pouco comprometida. Non hai problema aquí, cando me queiras chamar, chámame, que eu collecho o teléfono, non teño problema ningún. De feito xa están chamando Eu aquí. agora non traballo, estou jubilada, entonces collecho o teléfono todo o que quei. Bueno, pois, Fina, que nos vemos esta tarde, a partir das 5:30 sae o desfile polas rúas habituais, e que teñades moita sorte. Estaremos moi pendentes de como ides este ano, na Ruliña. Vamos casi 40 personas. Bueno, Fina, cantas. 40 canción. personas. Se chove, deixa chover, non? Se Sabes chove, que os premios Orballa, deixa orballar. Kiko, nós salimos o domingo e mollamos, non sei, por Santiago, Ai, que non. E mira o afónico que estou eu, que non teño un catarro por todos os lados, pola forxa, pola nariz, por todos os lados. Pero como dicides os máis antigos, ainda que choiva e vente, o Antroido hace facer. Ai, nada, nós vamos, xa sabes que nós vamos. Pois, Fina, moitísimas gracias e que teñades moita sorte no desfile desta tarde. Moitas gracias. Vale. Gracias por ternos Fina, alegría, radio. Bueno, pois é o Entroido de Santiago. Por certo, que outro día Telín, creo que estaba publicado en el Correo Gallego. Unha homenaxe que fixeron os compañeros do Correo Gallego ao Arca de Noé, que estaba na Rúa do Franco. Chamáballe Pepe Caralladas, pero o nombre era Ramón Buján. Ramón Buján. Buján. Oye, para os ointes máis jóvenes que nos están escoitando ahora, que era Pepe Caralladas? Bueno, porque Pepe Caralladas é unha persoa, o negocio ven do pai, do pai. Estaba na Rúa do Franco, lembro Franco, perfectamente, ir ali a comprar os petardos, ir ali a comprar... Petardos, bombos e fetias, petardos, bombas pequenas de lanzar ao aire, serpentinas, caretas, tiña de todo. Mira, entrabas, estaba o despacho general, aí tiña de todo. Tiña huevos, tiña aceite, tiña sal, tiña de todo. No Arca de Noé, na Rúa do Franco. Arca de Noé, que significa arte de Noé, que bo Noé. Noé, cando yo me mandaron... As galiñas e malos galos, os conexos nos tería ali, non? Tiña de todo, mira. Son todos, sí, pero... Ao entrar, había unhas escaleiras que iban hacia as habitacións de arriba. Sí. Bueno, pues esas escaleiras iban cheas de mercancía, un lado e ao outro. O que había ali dentro é indescriptible. Outro, depois, abaixo, seguías e ibas hasta a cociña. Mercancía á izquierda e á dereita. Mercancía na cociña. Eu lembro, é un secreto profesional, mandei unha cociña moderna que mandou a filla, Armán de Ramón Carallada, mandou ollado unha cocinita para que tal, con microondas, con un horno moderno, todo miele, moitos cartos. E ao pouco tempo funjo a... Aquela ainda existía da viña, non? Da viña, non? Existía da viña. A ver, claro. Pero bueno, é toda unha historia esta. Existía, son historias de Santiago, Sí. Resulta que voulle a explicarlle como funciona o microondas, como funciona o horno, como funciona a vitrocerámica, o frigorífico, todo. E tía cheo de caretas, de bombas fetas, de foguetes, pero tío Ramón, acabo de pagar moitos cartos, e isto é que hai que guardar. Perdón, la mercancía hai que guardarla e sitio fresco. Bueno, o sea que era un show. Pero yo me acordo de cando era rapaz de ir ali a... Bueno, tías unha festa, claro. E unha festa saltaba e dicía, hai que traer unhas bombas. Aí vas ali. Aí vas ali. Os petardos, as bombas fétidas. O
ou en tu casa... Ahora xa non hai. ou en tu casa te faltaba el huevo, ibas a buscarlo. Ahora, el huevo valía 0,50, entro que va a 2,50. La barra valía €1, bueno, una peseta, 2, 3, todo. Pero era lógico, porque ás 3 da mañán ou ás 2 da tarde, porque cerraba a porta, botaba o descanso, chamaba yo a porta, E te atendía. e salía, abría, que desea, bombas fetas, foguetes, é unha auténtica diversión. E tiña de todo, había os queixos, había de todo. Pois sí, me acordo perfectamente del Arca de Noé ou Pepe As Caralladas. bombas de que Noé, conocía. porque había de todo. Sí, había absolutamente de todo. O nombre dice, carallada. Tal cual, na Rúa do Franco. me acordo. Encima. Como mudou a Rúa do Franco? Aquela Rúa do Franco de cando éramos jóvenes, Sí, ¿verdad? sabes, Que hai agora é totalmente Os negocios distinto. de hostelería que eran de terra. Sí, de serrín. Para había mexar serrín. había aquelo cuadrado aquel que, bueno, Sí que non tiña taza, que había que, bueno, os homes. gracias á Escuela de Hostelería todo isto Cambiou, mudou moitísimo. gracias a claro. Dios, por Gracias, haber. hombre, claro. Ramón Caralladas, Sí. non este. o Ramón No, Buján, bueno, un máis ou menos, a veces. Ramón Caralladas, o Pepe Caralladas, o Ramón Buján, Sí. fue directivo del Vista Alegre, También, sí. Fue directivo del Vista Alegre durante muchos años y aparte era siempre jefe de expedición. El jefe de expedición, una expedición de un equipo de fútbol es el jefe de expedición y el delegado del equipo. Sí, señor. El delegado del equipo entra la parte técnica del equipo y el de la expedición lleva todo, donde se para, donde se come y todas esas cosas. Pues fue muchos Levan años. carteira. Levan carteira. Era, Daquela non levaban plástico. No, yo eran cartos. Era aquí, Eran cartos, Como se va a presidenta metido aquí. Así, no Era- bolsillo da sí, camisa. pa, para hacía máis volumen. darse Ramón. importancia. Sí, efectivamente. Ramón era a súa maneira, pero bueno, era, Sí, bueno. era Bueno, un tío moi activo. Señor, nos queda pouquinho tempo. Nos cantades algo, nos contades algo que escoitemos esta noite, ou esta tarde, mellor dito, Bueno. nas ruas de Santiago. O que Mira, hai vamos aquí- a hai ver aquí, a Ramón. nova deste ano. Non sei se Suso quere A ver, tocalo. queres a de Trump, Os de Conxo estamos moi contentos o que nos está a pasar. Temos un cura novo que trae moita modernidade. Fray Tomás, novo cura de Conxo. Don Tomás, Fray Tomás, origen mercedario. Joven e vital, le mandaron de pollo a Conxo para hacer unha parroquia singular. Desde aquí enviamos un cariñoso abrazo a Fray Tomás, que aparte é ointe do programa. Temos que reconocer la labor realizada por el Padre Manuel, que con amor fraternal a Conxo quiso de verdad. El antiguo falleció hace unos días. Pues desde aquí, pues Un nuestras... recuerdo para don Manuel, Para don Manuel un más cariño de enorme. 32 años en la parroquia de Conxo. 32 años. Con nuestras historias, con nuestras historias de siempre, la tradición, Conxo liberal en su momento. Nos llevaron a Conxo para el Ayuntamiento de Santiago y nos dejaron olvidados. Pero no pasa nada, ¿eh? No pasa nada. Estamos todavía con Goretti, que nos atiende, y María Rozas. Y hay que ser célebres. Hay que ser célebres. Y esta tarde, en esas coplas, en esos cantares, tocáis todos los palos. A todo el mundo le toca algo, ¿verdad? Home, é normal. Como Hasta é estamos normal. con Trump, con Julio Iglesias, non se perdeu un. Non se Con perdeu. Sánchez, etcétera. No, e tal e como está a actualidad, madre mía, cada Todos día... que vayan todos aí- a vernos van recibir unha ofrenda desta historia dos carnavales de Conxo. Pois, Kiko, Jesús, Kiko, que mellor que vos, que invitedes a todo o mundo que nos está escoitando, que esta tarde non vai chover moito, vai ser algo así de orballo, vai chover miudiño, xa cantamos o miudiño, pero creo que vai estar todo Santiago nas rúas esta tarde, vai haber moita xente, porque é tradicional que todo o mundo saiamos a ver o entroido, verdad? Está todo Santiago nas rúas de Santiago, verdad? Con a Reises que empeza Igual, tamén, na chove, cabalgata sin igual. embargo, a xente pues, leva os nenos, leva... Porque en gusta esta igual. moito a cabalgata e o Sí. entroido como Sí. que nos xunta todos os É unha compostelanos, pasada. verdad? Xa hai que ver desde a xentes da Avenida Ferrol, todo a Plaza Roja, subir a Plaza Galicia, todo eso, os miles de personas que había o ano pasado. Miles e miles e miles de Miles. personas. Bueno, sí. pues este ano, aunque sea con Normalmente, paraguas, esperamos que se repita. Sí, señor. Hai moito, o recorrido ten moita edificación, moitos pisos, e xente sale, a brigadiña, co paraguas, venos pasar, aplaude, van felices, e aí van eses pringados todos aí a mollar, porque hai que chegar ao final,
hai que recoller, hai que facer a carro, hai que facer moitas Bueno, cousas. pois dende aquí, dende a radio, para todos, absolutamente todos os integrantes do desfile, o noso cariño, admiración, recoñecemento, porque o que fan, alegría que hoxe tamén queríamos transmitir a través da radio, esa luz, esa sonrisa, despois de tanta desgracia, de tanta penuria, de tanta tristeza, pois alegría. Hoxe que sexa un día de alegría. Ramón, e os oyentes, pois o que hai que loitar ca administración, Sí, no, cada sede electrónica para aquí, a sede electrónica para lá, e pois manda esta cousa, e manda reciclaje de aquí, e manda este tanto, o sea, Bueno, sobre todo a satisfacción que tiño no carnaval, que ando así, no, Sí. tocando tambor. A mellor hai algún rapaciño que se acerca e darlle que toque así un pouco e velo que feliz, que se ríe. Xa feliz. Toquei o tambor, papá ou mamá, non? Pois mira, o mellor é ese xesto lle queda para toda a vida. Sí. Verdad? Claro. Cando toquei o tambor, Que non pasei de largo. non Aí está. te paras con cada Te un paras. e o rapaciño se fai importante Sí. nese momento. Dille, toca aquí, e dalle un golpe xa. Oi, xa se rí, xa é feliz. Moi ben. Pois, Jesús, Un placer. Moitísimas gracias por vir a túa casa. Nada, é un que placer a como radio, sempre. E por ternos a ver. felicidade a radio. Que teña viño. Quen teña viño, pues Espera, vamos alá. Kiko, me despido tamén. Moitísimas gracias, Kiko. Que teñas esta tarde unha tarde moi especial e gracias por ternos a Alegría Radio. E nos convidades a unha canción para finalizar. Sí, verdad? hombre, quen teña viño, que teña viño, que nos traia un pouquiño, que non o teña, que vai a Onda Cero a buscar unha botella. Agua que no has de beber, déjala. Agua que no has de beber, déjala. Agua que no has de beber, déjala correr. Que teña viño, aire de conformista, Santiago de Compostela. Os conformistas de Conxo con Kiko Fernández Otero, con Jesús Sordo, aquí en Onda Cero celebrando Chove, que chova. deixa chover. Jesús, Kiko, Jesús, moitísimas gracias. Feliz entroido e gracias por tenernos alegría a radio, por tenernos unha sonrisa maravillosa a radio. E que teñades unha tarde de entroido realmente especial en Ramón, Compostela. isto non quere dicir que dentro de pouco estemos na Semana Santa. Que nos veremos. Nos veremos na Semana Santa, que tamén compartimos. Nos veremos aí, hermanos. Kiko, Queridísimos hermanos. Kiko Fernández Hoy el Otero. Señor fue. Kiko, moitísimas gracias. A ti, tal vez. Jesús, moitísimas gracias. Un placer enorme. 1:32 minutos, una pausa enseguida. Seguimos compostelaneando en Entroido por las rúas de Santiago. La, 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 la.